Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Neste vídeo hoxe vouvos a falar dos boniatos. Vounos a arrancar, vou quitalos eu daqui do meu tallo e vouvos a explicar como gardalos, como conservalos e tamén como replantalos, como conseguir semente para a próxima temporada. Así que, se vos queredes quedar, pasade hasta a miña horta. O boniato é un tubérculo moi parecido á patata. O tratamento para plantala e sementala é tamén moi parecido. O que pasa que é moito máis versátil á hora de consumilo, porque podeselle dar prácticamente o mismo uso que a patata. Non, a ver, é un pouquiño máis dulce, entón, por exemplo, pa guisos ou pa o caldo, pois non sei, non estaría moi... Non estamos acostumbrados a ese sabor, non é que non estuese ben, porque ben está en calquera lado. Vale para purés, para sopas, para cremas, para fritir, para coser, para guisar, para asar, a brasa, ao forno, e incluso tamén vale para dulces e para salados, o sea, para facer tamén postres con el. Facemos unha pasta e podemos elaborar infinidad de postres e incluso tomala asada nas ascuas, así, a cucharadas. Como podedes ver, a súa mata é moi chula, fai como se fora un manto, non deixa crecer malas ervas. Esta sería a súa flor, e é moi bonita. É unha planta moi produtiva. Eu aquí solo plantín 6 pesas e mirade para aquí, o sea, aquí hai para trasplantar un montón. O que a fai tamén peculiar é que estas lianas, porque é como se fose unha especie de enredadera, vai soltando como unhas lianas, pois o particular dela é que se pode volver a sembrar tanto destas lianas como do tubérculo en sí. Eu hoxe vou a arrancar estas que teño aquí, que xa están para apañar, gardar os tubérculos, o sea, gardar os boniatos, para que non me jomen no máximo tempo posible para ter que comer, pero vou a plantar tamén as lianas e vou vos a enseñar como se plantan para ter colleita. De todos os xeitos, hei de, máis para adiante, hei de facer que un dos boniatos me grele, para enseñarvos como sacar semente de un boniato tamén. Quique? Como é unha planta que ara bastante e dá moito fruto, tendes que ter en conta que en este cacho, que son casi 2 metros cuadrados, só teño 6 plantas. 6 plantas e agora vamos a mirar a colleita que teño. Que, bueno, xa estuven collendo tamén boniatos ao largo do verán. Pero agora vounos a levantar todos porque quero preparar o sitio para arranchar a terra para plantar as cousas da primavera despois. Aínda que vexamos así moitísima mata, realmente, se apartamos toda esta ervallada, dámonos de conta de que a raíz principal é unha, e despois todos son lianas, claro. Mirade, aquí teño outro, aquí unha, aquí outra, e hasta aquí non hai outra. Vedes? O sea, as raíces principales, notase ben, e debaixo da raíz principal é xusto donde están os boniatos. Así que o primeiro que vamos a facer é localizar en donde están eses troncos principales e cortarlle as lianas, para que non sea máis fácil despois de encontrar mellor os boniatos sin facerlle daño. Aínda que a raíz principal é esta daqui, que vamos a quitar agora os boniatos, fijadevos que donde pegan as raíces das lianas, que onde estean en contacto ca terra, a ver, vou vos a enseñar así.
onde están en contacto ca terra, botan outras novas raíces. Unhas van a ser para afianzar a planta, o sea, para prender, para enterrarse na terra, e outras, como vedes aquí, son xa para botar novos boniatos. O sea que isto tamén se podería deixar na terra que seguirían obtendo fruto. Ora que temos o sitio limpo, hai que desenterrar os boniatos. Unha boa maneira, porque ca lagoña vamos a facer daño, é poñer a horquilla e levantalos así. Dios mío. Mirade. Mirade o tamaño deste boniato. Penso que ten que pesar uns 3,5 kg ou así. Fijadevos que clarísimo exemplo do que vos estou contando. Algúnas raíces son para que a planta consuma, teña nutrientes, e para agarrarse á terra, e as outras raíces iban a ser xa boniatos. Hai que dicir que, mirade que forma ten esta máis rara, pero é un pato, un pato deses mudos que anda de pé. Bueno, hai que dicir que, como todo neste mundo, pode haber xente que sexa alérgico ao boniato, non o sei, pero posiblemente sí. Si tes alergia a él, pois xa nin o plantes. Por exemplo, para a xente que ten diabetes ou problemas co azúcar, tamén o ten que consumir con moderación, porque é un tubérculo que ten bastante azúcar, entón hai no que ter en conta. Unha vez que as temos apañadas, se queremos podemos las lavar un pouquiño para quitarlle a terra, dependendo de cando as collades. Se as colledes cando aínda está a terra seca, o sea, en agosto, setembro ou así, non fai falta lavalas. Se as colledes como a min así máis no inverno, a terra estaba xa toda pejada, pois podedelas lavar, pero hainas que poñer a secar pa despois gardalas. Isto pasalle un pouquiño como as patacas. Se as poñedes en sitio seco, que non lle dé a luz, que non lle pode dar a luz, tardan moito en jomar. Canto máis tarden en jomar, mellor, porque así témolas durante máis tempo. Porque tan pronto empecen a jomar, pasalle unha cousa como as patatas. Arrúchanse e o que fan é botar gomos e listo. Eu agora lavinas un pouquiño e vounas a poñer a secar para depois gardalas, e incluso tapadiñas, para que non lle dea nada de luz. Mirade, vou vos enseñar un clarísimo exemplo de como jomaría unha patata, védela? Este pequeno jomiño que temos aquí, isto sería o que plantaríamos si o que facemos é coller os esquejes para as novas plantas directamente do boniato. Si o collemos aquí. Eu agora o que vou a facer é plantar as lianas. O que vos quitín, vou vos enseñar como escollelas e como plantalas. Hai que dicir que o boniato non é unha planta que resista ás heladas, o sea, que se vives en un sitio onde vai a haber neve ou vai a haber temperaturas moi baixas durante todo o inverno, non che vale a pena facer isto que vou facer eu agora, plantar as lianas. Eu aquí vou nas a plantar porque aquí non neva nunca e as temperaturas tampouco non son tan exageradamente baixas. Tamén hai que dicir que o boniato é unha planta que prolifera moi ben con caloriño, o sea que a partir dos 15-20 grados de temperatura é cando el está no millor para crecer e para botar os tubérculos, para desarrollar o fruto. Pero se hai menos temperatura, o que fai é enraizar e hibernar, queda como latente e cando lle veña o caloriño xa bota el o fruto. É unha planta que tamén bota como 6 meses ou así para desarrollar ben os frutos, entre 5 e 6 meses. Por suposto, os do inverno, os que vou a plantar agora, non van a ser tan grandes como son os do verán. Bueno, vou a escoller o que é os mellores tallos para volver a plantalas. Ten que ter liana
E a poder ser que teña tamén raíz, que se non ten, tamén enraíza, non pasa nada, tamén volve a enraízar. Entón, eu vou coller unha duxia delas que me chegan de sobra, porque son bastante productivas. É unha planta que, por cada raíz que plantes, pode che dar como 4 ou 5 kilos de boniatos, si as tes ben fertilizada, abonada. Agora vos explico como preparar a terra para que sexa productiva, para favorecer o seu crecemento. Pode vos dar cada planta, ao mellor, 5 kilos de produto de comida. Non podemos coller o que é a planta vella. Se vos dades de conta, este que é un cañoto xa moi gordo e leñoso, era o que era a planta nai, a primeira. Isto non, isto desbotámoslo porque sobranos material aquí. Podemos coller o que é así a punta da liana, simplemente así, a punta da liana, e quitarlle as primeiras follas. As primeiras 4, 5, 6, 7 follas. E entérrase hasta aquí. Isto entérrase e deixase isto de fora. É moi importante que teña, polo menos, 5 ou 6 como axilas, non? Porque de cada folla destas vai a nacerlle aí un jadilliño novo, como se fora unha nova liana, e polo menos ten que ter 5 ou 6 do que queda de fora, e enterrar tamén outro cacho así de grande. Entón, pode ser así, pero tamén temos a posibilidade de buscar, a ver, se nos poñemos a mirar un pouquiño mellor, dámonos conta de que algunhas puntas da liana, algunhas puntas, se estuveron en contacto con humedad e tocando a punto no chan, vemos que teñen raíces. Quitamos igualmente as follas, pero vemos que xa empezaron a botar aquí raíces. Entón, isto xa é genial para plantar, porque xa van a enraizar moito máis rápido. Quitamos igualmente como 2 ou 3 cuartas de follas, e isto é o que vamos a enterrar, e este é o que vamos a deixar de fora. Mirad, este, por exemplo, que ten aí xa un boniato, tamén o podemos aproveitar, porque xa vemos que aquí tamén ten algunhas raíces nestas axilas. Pero tendes que ter cuidado, por exemplo, se é unha liana que ten como esta 3 brazos, é moito para a planta, o sea, escollede un para cortar. O sea, deixadelle solo un, chegalle de sobra, para que teña follas para respirar e que raíces. E agora vamos a preparar o terreno para plantalas. Repito porque non sei se xa o dixen antes, cando monte o vídeo me de dar de conta de que dixei o repitín ou non moitas veces, pero se vivides en un sitio onde esperedes que o tempo sexa moi frío e o inverno vai a ter heladas ou baixedes a temperatura, non sei, a 1 grado, 2, 3, 4 grados durante un mes inteiro, isto non vos vai a ir arriba. Entón teredes que esperar a primavera, e xa vos enseñarei despois máis pa diante como facer isto mesmo, pero partindo de unha peza de boniato, de un boniato que compredes no supermercado ou así. E agora, para preparar a terra para esta planta, hai que ter en conta, 4 cousas. O sitio onde o plantemos, o sea, eu vou a plantar así. A raíz principal vai a ser esta, non? Porque daqui é onde brota o tallo, e a raíz principal vai a ser esta. Bueno, pois, todo isto arredor, o tamaño dunha roda dun coche, ten que ser un terreno blando, poroso, esponjoso e húmedo, porque o tubérculo non pode ter impedimentos para crecer. Non pode ser un terreno duro, non pode ser un terreno que se compacte por culpa da chuvia, por exemplo. Entón, vamos a preparar
o sitio onde van a ir as raíces principales, vámoslo a preparar que sea poroso. Eu a verdade que teño un terreno bastante poroso xa en por sí, pero aínda así vou a mesturar no rego de plantación unha pouca area de canteira, porque a area o que vai a impedir é que a terra se compacte ao largo de todo o inverno que lle quede da primavera por culpa das chuvias, por exemplo. O boniato é unha planta que, necesita fertilizantes, pero non se pode facer, por exemplo, como con outras plantas que abonamos ao principio e olvidámonos do tema. Ese é algo que hai que ter en conta, porque é unha planta que lle fan falta fertilizantes, é jalupina para fertilizar, quere ter unha terra, un sustrato rico, pero non podemos abonala todo ao principio. E moito menos hai que ter en conta abonos ou fertilizantes que teñan moito nitrógeno, porque senón vais a esforzar moitísimo en botar follas, vai a empezar a arar por todo cas lianas, cousa que non é preocupante, que podedes podalo en calquera momento, pero vais a esforzar en botar lianas e en botar follas, quere dicir que os fertilizantes ou abonos que teñan moito nitrógeno, tipo, por exemplo, merda de jaliña ou de vaca ou de ovella ou así, ou non vos chaledes, por exemplo, se estades acostumbradas a aportar borra de café, porque lle vai a botar moito nitrógeno e non o queremos. Vai a botar follas e non vai a botar tubérculos, nin raíces. Entón, pouco nitrógeno e fertilizar polo menos unha vez ao mes, pensando que van a estar na terra sobre 5 ou 6 meses antes de que se podan colleitar, tendo en conta tamén o sitio onde o poñedes. Eu vou a abrir aquí o rego, vou a botar a areiña e xa os plantamos. Dadelle polo menos cancha de medio metro de separación entre planta e planta. Eu vou a plantar aquí ao lado das coles porque aínda que despois as lianas vayan arando por entre as coles non lle fai mal, porque as coles van a medrar e aos coleiros non lle vai a impedir o crecimento. Quere dicir que cos coleiros sería unha boa combinación. Nos plantedes, por exemplo, ao lado de cebolas ou de allos, porque van a nacer por riba deles e vanos a afogar, ou solos, ou ao lado de algo que sexa moi alto. Agora vou a botar a area. E vou a botar tamén un pouco de ceniza, borralla de madeira limpa, madeira pura, madeira de monte que non estivese tratada con lacas, vernices nin pinturas. E vai a aportar unha cantidad perfecta de magnesio, calcio, fósforo e potasio, pero sin excederse en nada. E isto faille moi ben. A parte que esta ceniza, a borralla, é boa para evitar algún tipo de fungos que poden atacar no inverno. Esta é moi boa para botarlle ás plantacións do inverno, sexa verdura, allos, cebolas, puerros ou os boniatos. Agora mesturamos todo. E agora volvo a abrir un regiño onde plantar os novos esquejes. E empezamos a colocar os nosos esquejes ben postiños no rego. Unha separación de medio metro, polo menos, entre un e outro. E agora só nos queda tapar o regiño. Cando plantedes no inverno así sobre a terra, sempre moi ben deixarlle ao lado da plantación que fagades, dá igual, sexa cal sexa, un rego así aberto, non tapado todo hasta aquí, porque este rego vai a servir de drenante, vai a ser o que recolla a agua ou por onde escorra o terreno, e este rego de desagüe sempre é favorable. No inverno, no verán, dá igual.
E isto sería todo para un vídeo así destas características que espero que non se faga moi largo. Tende en conta de que hai que abonar polo menos unha vez ao mes, abonar non, mellor fertilizar, pois con compost ou añadirlle un pouquiño de humus de miñoca pola parte de arriba sempre, mellor o humus non enterralo. Mellor sempre queda na parte de arriba porque ten microorganismos que son que necesitan aire, o sea, oxígeno para seguir vivindo. Entón, mellor na parte de arriba, esa chuvia se encargará de que os nutrientes se cheguen ás raíces. E nada máis, eu que sei, se me axudades a compartir este vídeo xa sería repanocha, eso, coidadevos, portadevos ben, sede felices, e se non tendes os boniatos para plantar as lianas, esperad a primavera que vos hei de enseñar como sacarlle os esquejes a un boniato, a un tubérculo. Dei.